son Suso de Toro, escritor, e dou todo o meu apoio á flotilla Sumud Global, porque Israel está cometendo unha masacre, un exterminio, un xenocidio diante dos ollos de todos. Todos o sabemos e non o podemos negar. Todos somos testemunhas do que está a ocorrer ali. E estamos a tempo aínda de paliar, na medida do posible, ese masacre que están a cometer na poboación palestina. Todos temos a obriga de apoiar todas as accións e por iso apoio a flota global Sumud. Apoio á flotilla Sumud Global porque é urxentemente necesario romper o bloqueo de auga, de comida, de medicamentos, de todo o necesario para a vida en Gaza, porque non podemos seguir permitindo este xenocidio, porque non poden morrer máis nenos e máis nenas, porque non pode seguir morrendo un pobo que ten dereito a existir. Basta xa de xenocidio, basta xa de impunidade. Eu apoio a flotilla Sumud Global porque é necesario deter este xenocidio que está sufrindo o pobo palestino. Porque é responsabilidade nosa non calar fronte a esta matanza indiscriminada en Gaza e facer o que este na nosa man por romper o bloqueo de Israel para que chegue toda a axuda humanitaria posível. Viva Palestina Ceide! Quero mostrar o meu apoio público á iniciativa da flotilla Sumud Global que se vai dirixir á faixa de Gaza tentando quebrar o cerco inhumano e xenocida do Estado sionista de Israel contra a poboación civil de Gaza, así como condenar toda a ocupación de Palestina e as agresións en Cisjordania. Pido ao noso goberno que protexa esta flotilla contra a casi segura agresión do Estado de Israel.